40.000 pintores en París. 40.000 que ya no existen, ¿no? Benvida a Voz de Galicia, aquí presentándote un novo sinxelo dedicado a Maruja Mallo. Como nace esta idea e esta nova canción? Pois mira, nace porque eu, ao ser da zona de Viveiro, Maruja Mallo naceu en Viveiro, e tiña a sensación de que era destas artistas que son moi importantes, pero que non sabemos en realidade, en profundidade, da súa obra, da súa vida, etc. Entón nace por curiosidade propia, a verdade. A coincidencia coa exposición do Reina Sofía é coincidencia ou é buscada esa coincidencia? É coincidencia, ojalá tivera a capacidade para cadrar todo iso, pero non é coincidencia. De feito, decíame, pero seguro que é casualidade. A ver, vosotros vedesme a min claro. Con contacto directo co Museo Reina Sofía para facer este tema. Non, é coincidencia total. Unha feliz casualidade en todo caso, non? Sí, para mí sí, desde logo, porque aparte agora a min pome feliz que haxa unha exposición dese calibre de Maruja Mallo, evidentemente. Claro. Que relación ti tes con Maruja Mallo? Por que ese interese? Pois porque, principalmente, porque me parece a obra en sí superinteresante, pero tamén superinteresante dentro do contexto histórico no que estaba, que non creo que fose moi fácil romper coas normas establecidas a nivel de arte e pintura e despois destacar sendo muller nesa época. Claro. Nesta canción aparece un rexistro teu que xa é coñecido sobre todo no disco Ceniza, que é este pop atmosférico, electrónico, pero neste caso é un punto de máis enrarecido. Por que este enrarecemento? Sí, a verdade é que quería facer unha homenaxe xogando un pouco cos sonidos, vale? Maruja Mallo, cando estudiei en profundidade a súa obra, desde a miña perspectiva, claro, parecíame eso, como que xogaba co que vía no mundo. Entonces, quería facer eso mismo, poñerme nesa posición de xogar e non ter ese filtro de, vale, ahora ten que sonar este estribillo así, porque sabes, non facer eso, sino de verdad, de forma espontánea, xogar cos sonidos. Claro. Na portada do disco e nas pezas audiovisuais sae o fungo da penicilina. Por qué? Pois, bueno, eu aquí en Coruña, pois eso, participo nun centro que se chama Science and More, que xunta arte e ciencia. Entón, eu estou na parte máis artística e o que me sorprende é a cantidad de formas con tanta belleza que hai cando miras nun microscopio, cousas que na vida diaria pasarían totalmente desapercibidas. E tamén un pouco xogando coa visión de Maruja Mallo que fai, sobre todo cos elementos de naturalezas vivas, que xoga cos elementos do mar, desde un punto de vista da álxebra, da xeometría. Quería tamén facer como ese pequeno toque de, mirade, que un fungo que pasaría totalmente desapercibido se o miramos de outra forma ou con outras ferramentas, que bonito pode ser. Claro. Falas de microscopio. Na música hai moito microscopio, digo, a nivel de son, hai moita cousiña pequena por aí que o mellor non se ve na primeira escoita. Sí, hai cousiña pequena. Igual, de feito, no móvil seguramente non se escoita, non? Se non usamos uns altavoces así un pouco potentes, o mellor non se escoitan, pero sí que eu creo que me conoces, que son bastante detallista nese sentido, e de feito Edu, o produtor co que suelo traballar tamén, tamén é moi meticuloso, por eso me gusta moito traballar con el, porque este sonido, pero esta nota concreta non tal, e sí que hai cousiñas pequenas. Falas de escoitar co móvil, frustra cando despois de tanto traballo a túa obra acaba nuns cascos case de xoguete dun móvil? Mira, a verdade é que a día de hoxe xa non frustra, porque como é o que hai, é a nosa forma de escoitar música agora. Creo que tamén é un reto para lograr transmitir eso que queres a través desa produción nese formato. De feito, eu escoito co móvil, no coche, con os vos altavoces, escoito de moitas formas para que máis ou menos manteña un pouco
o matiz dentro do que se poda. Bueno, a canción ábrese cun fragmento de voz da propia Maruja Mallo na que di 40.000 pintores en París, 40.000 pintores que xa non están. Na nota de prensa fálase de que pode, bueno, co sentido de meter eso é falar da fugacidade, da creación, dos tempos. Pero claro, isto díxose hai moitos anos. Sí, sí. Explícame a relación que ten isto co que ocorre hoxe en día. Pois a relación foi exactamente a sorpresa que eu levei ao ver esa entrevista, que dixen, ai, Dios mío, non cambiou absolutamente nada. O sea, é exactamente o mismo. Eu quedeime así porque, claro, supoño que se dará, cambiará o medio, ¿no? No que publicamos o arte, o medio a través do cal o comunicamos, pero que pasaría en todas as épocas. Claro. E fíxeme gracia porque digo, fai moito tempo, ¿no? Desa entrevista, tampouco moitísimos anos, pero bueno, xa fai anos. E pareceume curioso que teñamos a mesma perspectiva, sabes, hoxe en día, que a que tiña ela nese momento. Nun momento totalmente pre-internet, pre-digital e todo. Totalmente, claro, sí. Bueno, é como que o deixo aí aberto, non é para dicir nada concreto, sino para abrir a reflexión, non? Claro. Ti estás na maquinaria do pop, pero parece que nos últimos anos vas lentiño, non? Pasiño a pasiño. Hai unha estrategia de lentitude particular en Sabela neste momento? Non hai unha estrategia como tal, é máis seguir os meus propios ritmos, porque dime conta que non me sirve seguir os dos demais. Entonces, a veces mintoche si non me gustaría ser máis ágil, máis rápida, non, nese sentido, pero cando fun tampouco é que vira demasiada diferencia, sabes? Entonces sí que prefiero priorizar, sacar algo que, bueno, co que eu teña cómoda, que teña algo que contar, que non, pues, sacar rápido. Claro, nestes momentos estás sacando peza a peza dun futuro EP que xa leva unha chea de cancións. Non sei como vai ser ese EP ao final, porque a este ritmo acabará sendo un LP. Sí, totalmente. O sea, eu pensei exactamente o mismo outro día, decía, Sabela, dixeche que non ibas facer un álbum, estás te acercando bastante ao álbum, sabes? Sí, pero non sei, eu creo que deixei que o proceso fose como tiña que ser, respetando tamén esa parte do proceso, e non vai chegar a ser un LP, pero creo que se vai quedar o límite. O sea, un mini LP, polo menos, non? Sí. Bueno, o gran público soubo de ti por Operación Triunfo, non? Que recordo tes do teu paso por aquel programa e o segues neste momento? Sí, o sea, sí que o sigo, pero evidentemente non dunha forma no 24 horas ni nada, pero sí que o sigo porque pareceme un formato que realmente nutre as persoas que están ali dentro. Eu o recordo, é moi positivo, o sea, é moito máis positivo que outra cousa. Evidentemente hai cousas negativas, como en todo na vida e en todas as áreas, pero co paso do tempo eso dilúyese, quedase o que realmente sacas en positivo desa experiencia. E ao final vos era estar nunha academia todo o tempo para a música, que ojalá ahora ter eso, non? Hai moitos artistas que pasaron por este tipo de programas que co tempo lles pesa a etiqueta de triunfito, por exemplo. Non sei se no teu caso eso foi en algún momento un peso ou... A ver, eu creo que é máis de cara ao público, como que non... A veces sinto como que non chegan a escoitarte, non? Claro. Porque sales de aí. O cal ahora me parece un pouco ridículo incluso, porque hoxe en día, o sea, hai moita diversidade de artistas, compositores que entran ali que non ten... o sea, que che pode gustar perfectamente o que fagan despois a súa música. Pero sí que hai como unha certa, non? De chegar a escoitar, non? Despois, cando te descubren, pois se lles mola, pois ao final é música. Se che gusta, pois escoítala e punto, non? Pero, sí, quizás o sinto máis nese sentido, de cando chegan, sabes, chegar a mí. Claro, pero aínda ocorre eso? Aínda ocorre? Eu creo que sí, Eu creo que sí, que aínda hai ese punto. O que pasa que agora a xente que me conoce xa non chega por OT, xa chega pola música, entón é diferente, claro.
xa pasaron bastantes anos. Entonces, agora, si chegan é pois por un tema ou por algo que escoitaron. Xa para rematar, o ano pasado fuches premiada nos Martín Codas como mellor proxecto indie. Que supuso para ti este recoñecemento? Pois, a ver, na verdade, os recoñecementos non significan nada, pero no fondo sí que che dan como un pequeno alento, no? De decir, bueno, pues, oye, alguén, no, viu algo neste proxecto, algo que lle chamou a atención, que lle gustou, e, pues eso, dache un pequeno alento para seguir. Claro. Sí, pero bueno, significan o que significan tamén. En todo caso, ese de proxecto indie, Sí. o teu é moito máis que indie, non? Non sabería como definirlo, verdad? Aí seguro que estás máis fino tú definindo o proxecto.